Como sabedes, o obxecto desta comparecencia de prensa é facer unha avaliación do debate de política xeral que rematou onte no Congreso dos Deputados. E pola nosa banda, creemos que este debate, en primeiro lugar, foi a constatación de que no Estado existe un goberno total e absolutamente esgotado, un goberno sen alternativas, un goberno total e absolutamente dócil e sometido aos dictados das políticas contra a crise que dita a Unión Europea e que se están revelando inxustas no social e total e absolutamente ineficaces para favorecer a recuperación, pero creemos que tamén foi a constatación da ausencia de alternativas por parte do principal partido da oposición. Creemos que o feito de que o principal partido da oposición non verbalizarse as súas alternativas non obedece só a unha razón de estrategia electoral, obedece a que concorda no sustancial coas reformas que está facendo o actual goberno central. Son as reformas que faría se gobernase, un pouco que está facendo o goberno central e deixarlle o traballo suxo feito á dereita e alfombrarlle o camiño por o seu acceso ao goberno central. E eu simplemente quero que teñades en conta un dado: pese á sobreactuación a que nos teñen acostumados o Partido Popular e o Partido Socialista na política estatal a hora de exteriorizar e exacerbar as súas diferencias, este goberno, ao longo da legislatura, gobernou sobre todo a base de decretos, a reformas claramente regresivas, claramente antisociais que se adotaron, se sustanciaron casi todas elas vía decretos, e a grande maioría dos decretos contaron sempre co apoio do Partido Popular. Creo que foi unha demostración máis este debate de como o bipartidismo está empobrecendo a vida política no Estado español, pero creo que tamén foi a constatación de que afortunadamente existe vida máis alá do bipartidismo, que existen outras alternativas, como a que representa o Bloque Nacionalista Galego, que no debate puxemos sobre a mesa todas as propostas, todas as alternativas que defendimos ao longo da legislatura en materias tan importantes como a necesidade dunha reforma fiscal, como a necesidade dunha reforma do sector financiero nunha dirección diametralmente oposta que se está cometendo, establecendo os mecanismos para que exista unha banca pública, preservando o carácter social e público das caixas de aforro, unha alternativa sustancialmente distinta tamén en materia de política internacional, en materia de reformas político-administrativas, poñendo sobre a mesa a necesidade de suprimir as deputacións, en materia de autogoberno. Creo que permitiu o debate tamén exteriorizar que existen outras alternativas máis alá do bipartidismo, como a que encarna o Bloque Nacionalista Galego. E creo que outra conclusión do debate foi a ausencia clamorosa de Galiza, a ausencia clamorosa no debate de problemas que afectan singularmente o noso país, a non ser, lóxicamente, pola boca do BNG. Pola boca do BNG sí que Galiza estivo presente. Cando falamos de Galiza, falamos de problemas que afectan singularmente o noso país, e creo que o debate permitiu de novo constatar e exteriorizar a utilidade da acción política do BNG no Congreso dos Diputados, que non se limita ao exercicio da crítica, non se limita ao exercicio de poñer sobre a mesa alternativas, senón tamén de conseguir acordos positivos para o noso país, como, por poñer un exemplo, púxose de manifesto nas propostas de resolución aprobadas. Das 4 propostas de resolución que presentou o BNG, aprobáronse 3, froito de transaccións, de acordos con outros grupos. En estas 3 propostas de resolución, por poñer un exemplo, se abordan cuestións tan importantes como instar o goberno a avanzar no pleno desenvolvemento do autogoberno para dando pasos para executar os acordos pendentes sobre traspasos de competencias e articular novas transferencias. Fálase nestas propostas de resolución de instar o goberno central a asegurar unha financiación estável e suficiente
que dé cobertura aos servizos públicos que xestionan as comunidades autónomas, como é o ensino, como é a sanidade, como é o desplegue de todos os servizos de atención á dependencia. Pensade que un dos grandes riscos que temos nesta crise é que servizos públicos fundamentais para preservar o estado do benestar, para asegurar a igualdade de oportunidades, sufran unha progresiva de degradación, de aí a importancia de asegurar unha financiación estável para estes servizos. Propostas de resolución que contemplan medidas como adecuar a función das deputacións á realidade do Estado autonómico, e permitídeme que aquí me deteña un momento. En definitiva, apróbase a instancias do BNG e co voto favorável do Partido Socialista e do Partido Popular unha medida que vai claramente na liña da proposición de lei que o BNG defendeu no Congreso dos Diputados e que foi rexeitada cos votos do Partido Popular e do Partido Socialista. Vos sabedes que nós estamos a favor da supresión das deputacións, pero conseguir a supresión das deputacións é un proceso complexo, na medida en que require unha reforma da Constitución. E creo que non teño que pararme en explicar que non é doado impulsar e articular unha reforma da Constitución. Entón, cal é o camiño de cara á progresiva supresión das deputacións provinciais, o que defendíamos na nosa proposición de lei? Internalizar as competencias en materia de deputacións nas comunidades autónomas, para que as comunidades autónomas poidan articular políticas que adecúen as deputacións á realidade territorial de cada comunidade autónoma e podan proceder progresivamente a restarlle peso, transferindo parte das competencias que actualmente teñen asumidas a propia comunidade autónoma e parte das competencias que teñen asumidos transferíndolas directamente aos concellos ou a agrupación de concellos, sexan mancomunidades comarcais, sexan áreas metropolitanas. Polo tanto, enfatizo isto porque creo que é importante ver como incluso na xenda política estatal empezan a incluirse cuestións que foron suscitadas polo BNG, polas que o BNG traballou en solitario, ca oposición total e frontal dos dous grandes partidos estatais, como agora está habendo un reposicionamento destes partidos e están asumindo, cando menos parcialmente, propostas que o BNG sempre fixo. Pero ademais, nestas propostas de resolución, abórdanse tamén cuestións esenciais para a nosa economía. Refírome, por poñar un exemplo, no que atinxe o sector naval a necesidade de adoptar medidas que garantan unha carteira de traballo aos nosos hosteleiros públicos, de adoptar medidas para evitar que a Unión Europea introduza cambios na normativa fiscal do sector naval no Estado español e que podía de consolidarse representar a sentenza de morte para un sector tan importante para a economía galega, medidas no que afecta o sector leiteiro, como a necesidade de asegurar a aplicación real dos contratos homologados e duns precios de referencia que aseguren un prezo digno do leite, ou medidas no que atinxe a pesca, como instar ao Goberno Central a que traballe e exixe no ámbito da Unión Europea a modificación do acordo entre a Unión Europea e Papúa Nova Guinea para eliminar os privilexios normativos e arancelarios que poñen claramente en perigo a conserva galega. Polo tanto, ese modo de conclusión, creo que Galiza, de novo, estivo presente no debate do Congreso dos Diputados, única e exclusivamente por boca do BNG, e non só no debate propiamente, sino tamén a hora de conseguir acordos que valoramos como moi positivos para o noso país.